Ola, nós somos o grupo A Música das Baleas de Caión. Somos persoas namoradas da música. Encántanos cantar e tocar. Por iso decidimos presentarnos ao Quero Cantar. Levamos unha alegría enorme chegando á final. A canción que imos interpretar chamase A Peor Xogada. Fala de sementar paz no mundo. E de que a violencia non arranxa nada. Tamén de que as cousas é mellor arranxalas falando. E que en Caión somos moi pacifistas. Case sempre. A canción empezámola a facer no coro. Pois nós temos clases de coro con José que aprendemos cancións novas. Cando supemos que pasábamos a final, José estábamos tomando o pelo. Decíamos que non habíamos pasado e despois ao final dixenos chico, pasamos ao final e todos nos puxemos a gritar como locos e foi moi divertido. Tuvemos que perder desgraciadamente recreos para entrenar, pero é o que ten a vida. Cando soupemos a noticia, pois puxémonos a gritar, a saltar e puxémonos moi contentos.